Segue sen saírche, non? O himno da resistencia francesa. Cústame, pero acabará saindo. Simón, inspírame. Gústame o pelo. Marta, non frivolices. Isto é moi serio. Por suposto. Eu non frivolizaría con ningunha Simón, e menos filósofa. Non entendo como Simón Weil aínda non é un símbolo do século XX. Cantos pensadores contemporáneos se puxeron a traballar nunha fábrica para entender a problemática da clase obreira. Ou cantos loitaron contra o fascismo en España. Ela pensou e actuou. Sabes que Hanna a definiu como a síntese perfecta entre teoría e praxe. Sei. E cantos escribiron tantos libros como ela en tan pouco tempo? Morreu con tan só 34 anos e xa publicara máis de 10 libros. Imagina se sobrevivise á tuberculose. Sei que para ti é unha figura moi especial, pero creo que te estás poñendo demasiado mística. O pensamento e a espiritualidade non son opostos. Alcumaron a Virxe Roxa pola súa religiosidade e a súa compaixón. Como se iso fose incompatible co anarquismo libertario. Pero aí quedou a condición obreira. Un libro no que foi máis alá de Marx e da propiedade dos medios de produción. Para ela, o acceso ao coñecemento, a diferencia entre traballo manual e intelectual, é tamén unha fonte de opresión. Abridnos, pues, la puerta y veremos los vergeles. Beberemos su agua fría allí donde la luna ha dejado su trazo. La larga ruta quema enemiga a los extranjeros. Vagamos sin saber y no hallamos el lugar. A poesía tampouco é oposta á filosofía. De feito, ela quería que a consideraran poeta e non filósofa. A ti hoxe vou te considerar predicadora. Con que me consideres nos meus dereitos e obrigas, chégame. E seguimos con Simón. A ti soaches a frase de que non hai dereitos sen obriga? Sí, señora. En cada debate de radio, sobre todo para cuestionar dereitos. Pois é unha das ideas que desenvolveu Simón, pero non para cuestionar os dereitos, senón para que non fosen valeiros. Ti tes o dereito a cobrar polo teu traballo, non é? Iso espero, porque inclúen estes momentos de elevación contigo. Os teus preferidos, sen dúbida. Pois o teu dereito a cobrar está ligado á obriga da empresa a pagarche. Verás, Simón era xudía e na Segunda Guerra Mundial fuxiu aos Estados Unidos, pero logo voltou a Londres para colaborar coa resistencia francesa. Un pouco lonxe para axudar. Axudou, e moito, sobre todo pensando. O goberno francés no exilio pediulle un tratado sobre o futuro. Ela faleceu antes de rematalo. Pero precisamente nel falaba sobre isto, que cos dereitos deben establecerse as obrigas. Pois, se Simón estivese buscando piso hoxe en día, non sei que pensaría do seu dereito á vivenda. Pois pensaría que queda moito por sachar, supoño. E ela de sachar, de manchar as mans, sabía bastante. Ala, foi o descanso. Continúo coa miña obriga e dereito ao traballo.